A Federación Galega de Comercio, en colaboración ca Consellería de Economía, Emprego e Industria e a Banca, entregaron en Compostela os premios correspondentes á campaña Días Azuis do Comercio Galego. No transcurso do acto fíxose entrega dos 16.000 euros en premios, repartidos en tarxetas prepago de 500, 300 e 150 euros. Días Azuis do Comercio Galego acadou preto de 70.000 participantes e 68 foron as persoas premiadas nas 4 provincias. É unha satisfacción, despois de todo o ben que nos saleu a campaña, que como punto final ter aquí prácticamente está a representación do comercio de todo Galicia e máis parte dos consumidores que foron premiados. Particularmente unha satisfacción estar hoy aquí con toda esta xente. Bueno, foi unha campaña que nos aventuramos a este ano por primeira vez, quixemos, como decía anteriormente o representante da banca, adelantarnos ás rebaixas, preparar ou premiar a fidelidade dos nosos consumidores, e o certo é que os resultados están aí, casi 70.000 participacións a través da página web, que eso tamén é moi importante, a digitalización, hoy é un tema tan actual, o sea, cumplimos os objetivos que tiñamos previstos, polo cual, ainda é máis satisfactorio escoitar a directora xeral de Comercio, o representante a banca, que, bueno, que sabemos que podemos contar po ano que ven para repetir esta campaña, esperemos que o azul dos Días Azuis do Comercio seña máis azul aínda que este ano. Todo este diñeiro que se repartiu vai repercutir en todos os comercios novamente, comercio tradicional, porque esas tarjetas de a banca que van personalizadas para cada un só van a funcionar nos TPVs do pequeno comercio, non así noutros canales de distribución. Ao final, eses 16.000 euros en premios, pois novamente volven a caer no propio sector comercial, no propio comercio de proximidade, e unha maneira tamén de dinamizar esa temporada previa, o que son as rebaixas, pero tamén de algo moi importante, que é o que destaquei neste acto, que unir a todo o comercio galego, a todas esas vilas, a todas esas cidades, a todo ese comercio de proximidade, e que a xente poda velo, neste caso vestido de azul, cuns días azuis, e ofrecendo aos clientes pois un xogo, unha oportunidade de ter un agasallo, como é pois os cheques de 150, 300 ou 500 euros, pero sempre dende esa unidade do comercio galego. Daí os Días Azuis do Comercio Galego, que agardamos que o próximo ano volvan a ter tanto éxito como este ano, porque a verdade é que son máis de 68.000 participantes nesa campaña que mercaron, que entraron na página web de diasazuis.com e que probaron sorte. Eso xa é un éxito para nós e nos anima a vindeiro ano, pois máis Días Azuis no comercio galego. A verdade é que, dende o punto de vista do sector comercial, temos a sorte que aquí en Galicia estamos tendo unha das mellores tendencias dos últimos tempos, máis de 20 meses de subas consecutivas do que é o nivel de venda, polo tanto, o que nos remostra é que hai unha recuperación no sector comercial, no sector das vendas, incluso tamén no sector do emprego, pouco a pouco, agora nestes meses de verán, pois empeza a subir, e, bueno, agardamos que esta tendencia se manteña, e, sobre todo, que o comercio de proximidade, que é aquel que fai as vilas e as cidades, pois que realmente note este crecemento que se está a producir. Realmente jugamos mucho con el concepto aquí estamos, cos pés na terra, y evidentemente, bueno, pues queremos dar que todos los gallegos seguramente que ya nos perciben así, pero que, bueno, pues reflexionar en conjunto y ver la potencia y la importancia que tiene la banca para la economía y para la sociedad gallega.
pois hai un sector moi profesionalizado, xente que ven incluso de outras disciplinas e que nos fai apostas interesantísimas, que xa non é unha venda sen máis, sino que é unha experiencia, é un estilo de vida. Hai panaderías que falan do estilo de vida atlántico, hai tendas de roupa que te falan de reciclaxe, que te falan de medio ambiente, hai floristerías que te dan oportunidade de crear creacións personalizadas, é dicir, hai moitísimas apostas novas, con moitísimos valores, e iso eu creo que é a gran aposta do comercio galego do século XXI. Todos esos valores, todas esas sensacións que te invitan a vivir, e por iso creo que merece que os clientes, que a xente responda, os veciños respondan e acudan a esas tendas a mercar.